Hai ao redor de 7 anos que o Concello de Pontevedra recepcionou as obras da urbanización de Fuente Santa na parroquia de Salcedo. Os veciños denuncian que dende entón quedaron esquecidos das actuacións municipais. Atendíamos nosotros, la cuidábamos nosotros, una maravilla. En el momento que está recepcionada por el ayuntamiento y se distribuyen las zonas que son nuestras y las zonas que son del ayuntamiento, ahí empezó la debacle. Ahí empezó la debacle. Aquí jamás viene el cochecito ese que anda por Pontevedra limpiando, jamás. Yo no lo he visto en mi vida, no sé si vendría alguna vez. Dende o momento da recepción das obras hai espazos que se mantiveron privados e de cuxo mantemento se encargan os veciños, pero aseguran que o mal estado das zonas públicas provocou incluso a aparición de ratas. Aí había unas canchas de tenis, había unas canchas de baloncesto, eso todo está arruinado. La hierba ahora está realmente un poco, debe ser de que colleron algo y la hierba está cortada. Pero la hierba me puede tapar a mí, la hierba de las zonas verdes que corresponde a ellos limpiar. Las ratas en las alcantarillas nos comen los cables. Nos comen los cables, no tenemos internet, quedamos sin internet y quedaremos sin luz. Preocupa especialmente o estado dunha parcela pegada á urbanización. Os veciños cren que é propiedade de Adif, pero reclaman ao Concello que interceda para exixir a súa limpeza. Tamén denuncian que o servizo de recollida de lixo é deficiente na zona. En la recogida de basura puede haber cuatro colchones, puede haber tirado de alguna casa que vaciaron el otro día, puede haber váteres, ahí puede haber de todo. Luego materia orgánica, pero tirada de las podas, tiradas así, no va en bolsas, va tirada totalmente. Entonces estamos un poquito hartos de ver que donde vivimos está en estas condiciones. Porque esto, para empezar, se deprecian nuestras casas también. Explican que dende a Asociación de Veciños xa mantiveron unha reunión no Concello de Pontevedra co alcalde, pero polo de momento non se atenderon ás súas demandas. Nosotros pagamos unos impuestos, pagamos un IBI muy considerable, yo creo que somos de los más altos de Pontevedra, para que luego no se nos preste atención. Solo pedimos eso, solo pedimos correspondencia.